Saudos, que tal como están, o Goberno reactivará nas vindeiras semanas a municipalización da hora e do guindastre. Onte a empresa Doal enviou un escrito ao Concello renunciando a facerse cargo do servizo, tal e como se ordenaba por sentenza xudicial, exixindo ademais unha indemnización que ascendería a preto de 700.000 euros. O Concello pelexará para non pagar esa sanción e iniciará en breve as xestións para facerse cargo do servizo que agora presta Setex Aparqui. No 2015, un xulgado obrigaba o Concello a comezar de cero a contratación da hora do guindastre unha vez que anulaba a adxudicación a Setex Aparqui. A sentenza era clara, o servizo tiña que ser adxudicado á seguinte empresa que estaba no concurso Doal. Paralelamente, o Goberno iniciaba a municipalización do servizo, unha municipalización que quedaba paralizada para dar cumprimento á sentenza, pero que había a posibilidade de que Doal non quixera facerse cargo da hora, unha posibilidade que sospeitaban no Goberno e que dende onte é unha realidade. A firma, iso sí, exixe unha indemnización de 700.000 euros ao Concello por non terse feito cargo do servizo no 2012. Ante esta situación, Compostela Aberta reactivará a municipalización de novo, mentres que recurrirá a sentenza que obriga a pagar a Doal. Nos vamos a pelexar judicialmente, non pagar a indemnización, creemos que hai base para non pagala, e, por outra banda, creemos que despois de uns meses nos que se estivo xogando co Concello o gato e o rato para decir que sí que interesaba prestar o servicio, pero que non, o que interesaba a empresa que no 2012 non foi concesionaria e logo, por sentencia así, pois era pelexar unha indemnización por aquela decisión. Os seguintes pasos, evidentemente, serán rematar o proceso de municipalización. Dende o BNG falan da crónica dunha morte anunciada e calculan que pola mala xestión de Compostela Aberta os veciños terán que pagar a indemnización que reclama Doal. A crónica dunha morte anunciada, non? Que non por predecible, pois é menos dorosa, non? Porque eu quero dicir unha cousa, se finalmente hai que abonar 700.000 euros a unha empresa que non realizou ningún servicio, volvo un pouco a da depuradora, Eso van a pagar escote os veciños e veciñas de Santiago. 96.000 habitantes, pois dá máis de 7 euros por cabeza, non? Rubén Cela pediulle ao alcalde que estude con seriedade a posibilidade de suprimir a hora, tal e como se fixo con gran éxito en cidades como Pontevedra. Buscar unha terceira ubicación para a nova depuradora, tal e como plantexa Compostela Aberta, suporía perder 40 millóns de euros como mínimo de fondos europeos cos que pagar e dar. Advertiu no hoxe o BNG que critica que estean a poñer en perigo eses cartos, condenando aos composteláns a pagar a infraestrutura. Unha vez que se admitiu a trámite unha demanda contra o informe de impacto ambiental do proxecto da depuradora do Souto, Compostela Aberta abriu a posibilidade de buscar unha terceira ubicación para aedar. Unha idea que sorprende e preocupa ao BNG porque isto suporía, din, perder máis de 40 millóns de euros para pagar a infraestructura. Eu afirmo que é materialmente imposible intentar unha terceira vía que non implique a perda dos fondos europeos. E iso hai que explicarlo á xente. E iso hai que explicarlo á xente antes de falar de ninguna terceira vía. Creo que o Goberno municipal, con cousas serias, debe falar con rigor e con seriedade e explicar ben as cousas. E eu, a estas alturas, poñerse a falar de terceiras vías, pois a verdad é que me parece pouco serio. Lembra Rubén Cela que para manter os fondos europeos a EDAR tería que estar lista en 5 anos, un prazo xa moi xusto para continuar co proxecto do Souto. É por iso que o voceiro nacionalista exixe ao goberno local que aclare a súa posición canto antes e se está disposto a alongar máis os prazos asumindo a perda dos cartos. Dende o goberno piden alo menos unha semana para facer unha rolda de contactos cos voceiros municipais e cos alcaldes da comarca afectados para buscar a mellor das solucións. E como é habitual os venres, houbo xunta de goberno. Na reunión semanal do Executivo adxudicouse a reurbanización da Rapa da Folla. Tamén se aprobou o proxecto de renovación do campo de fútbol de Santa Isabel, que ascenderá a €500.000. Para darlle continuidade estética ao ensanche tras as reurbanizacións de Montero Ríos e Carreira do Conde, o Concello reformará a rúa Rapa da Folla. A Xunta de Goberno aprobaba a adxudicación das obras que se farán con fondos da Deputación por valor de 34.000 euros. Que ese é un pedazo pequeno de rúa que quedou sin actuarse nela entre o que foi a actuación que hubo en Carreira do Conde, feita polo anterior goberno, e a que se fixo na actualidade nesta legislatura en Montero Ríos. É un tramo moi pequeno, porque tanto a actualización de Carreira do Conde como a de Montero Ríos
actuaron sobre unha parte da rapa da folla e bueno, está xa adxudicado, o que se tarde en asinar o contrato e en facer os trámites previos para facer as obras, pero ainda así as obras non se van a facer no Nadal. Hai o acordo de inicialas ao rematar o Nadal, ao pasar o día 7, vale? Para actuar. Ainda que é unha obra menor, entendemos que é unha zona sensible no comercial e non imos a actuar nesa zona. Na Xunta de Goberno de hoxe tamén se lle deu luz verde o proxecto de remodelación do campo de fútbol de Santa Isabel. A reforma do céspede custará máis de 500.000 euros. Por último, aprobouse o proxecto de acondicionamento dun novo sendeiro entre Pontepedriña e Conxo, o carón do río Sar. Os traballos están á espera do visto bo de Augas de Galicia. Imos agora ao reitorado Pazo de Fonseca, onde Juan Gestal recibiu este mediodía a insignia de ouro da Universidade. O reitor Juan Viaño impuxolle este venres esta distinción ao catedrático de Medicina Preventiva e ex-decano no acto celebrado no Salón Nobre. O reitor da USC, Juan Viaño, foi o encargado de impoñerlle a insignia de ouro da Universidade de Santiago ao catedrático de Medicina Preventiva e profesor emérito Juan Gestal, como símbolo, dixo, do seu compromiso incansable coa institución académica. O acto de entrega congregou no Salón Nobre de Fonseca, ademais de familiares e amizades, a numerosas autoridades, entre elas o alcalde de Santiago, o presidente do Parlamento ou o conselleiro de Sanidade. Do eido académico, o profesor Gestal estivo acompañado por numerosos compañeiros e compañeiras, ademais da totalidade do equipo de goberno. Gestal foi decano da Facultade de Medicina durante 8 anos ata a súa xubilación, ademais de xefe do Servizo de Medicina Preventiva do Hospital Clínico. Hoxe recibía esta insignia, dixo, feliz e emocionado. Máis asuntos, comezamos mes de decembro e facémolo por primeira vez na cidade, coa alumeado de Nadal xa funcionando. Onte á tarde se acendían oficialmente os adornos destas festas, dando o pistoletazo de saída ao Nadal. Foron moitas as críticas que o goberno local recibirá nos últimos 2 anos pola tardanza na colocación do alumeado de Nadal. E por iso que este ano foron precavidos e onte mesmo deixaban acendidos todos os adornos. Este ano o investimento foi de algo máis de 50.000 euros, cifra superior ao ano pasado. Ademais do alumeado do casco histórico e do ensanche, desta vez incorporáronse adornos en distintos barrios como San Lázaro, Conxo, Fontiñas ou Cancelas. Para o sábado está prevista a apertura do mercado de Nadal na carreira do Conde e da pista de xeo que volve ao paseo central da Alameda. O Nadal xa está presente nas rúas da cidade e os centros comerciales non son menos. En área central estáse a celebrar un mercado que estará instalado a todo domingo e no que non faltan xoguetes, larpeiradas, actividades pros cativos e a presenza de Papá Noel. Uns 20 postos de artesanía, agasallos e repostería forman parte do mercado do Nadal que estes días está en funcionamento en área central. Ata o domingo, adultos e cativos poden pasar polos corredores do centro onde atoparán moitas ideas para estas datas tan especiais que xa se deixan notar de cheo neste comezo de decembro. Os pequenos desfrutarán de obradoiros, xogos e, como non, da visita de Papá Noel. Contaremos co Papá Noel, estará todas as tardes para recibir aos máis pequenos da casa, para ver se se portaron ben, se non, a ver que regalos queren e demais. E bueno, por supostísimo, como en área central nos gusta, tamén temos un espacio dedicado aos máis pequenos tamén, pois con hinchables, globoflexia, vamos a facer un montón de obradoiros. O horario de apertura deste mercado do Nadal para sábado e domingo é de 11:30 da mañá a 2 da tarde e de 4:30 a 8:30. Os postos complementan así a oferta de área central, creando un ambiente moi acolledor e festivo para pequenos e maiores. Achegámosles agora unha proposta ben interesante para este domingo. É que a Banda Municipal de Música ofrecerá un concerto moi especial. Baixo o título Mirando o Sur, a agrupación interpretará cancións folclóricas acompañados do cantaor granadino Juan Pinilla. No marco do ciclo de outono, a Banda Municipal de Música cambia de rexistro este domingo ofrecendo un concerto diferente. Dirixidos por José Antonio Guerrero, a agrupación interpretará cancións típicas de Andalucía acompañados da voz do cantaor granadino Juan Pinilla. O recital titulado Mirando o Sur terá lugar o domingo ás 12 da mañá no Teatro Principal. A entrada é de balde. De cara a fin de semana saibamos que tempo teremos nos vindeiros días, un pronóstico que nos facilita Meteo Galicia.
O sábado agardamos ceos máis anubrados no norte e leste da comunidade con chuvascos máis frecuentes en Lugo. No centro e sur amenceremos con bancos de néboa. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso con formación de xeadas, mentres que as máximas quedarán sen cambios significativos. O vento soprará de compoñente norte. O domingo agardamos bancos de néboa matinais no interior e ceos con nubes máis compactas no terzo norte que deixarán chuvascos. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso con xeadas generalizadas, mentres que as máximas quedarán sen cambios significativos. O vento soprará frouxo do nordés. O luns os ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados en xeral con bancos de néboa generalizados en comarcas do interior nas primeiras horas. As temperaturas non experimentarán cambios significativos con lixeiros ascensos das máximas e o vento soprará moi frouxo de compoñente leste. O sábado en Santiago amenceremos con nubes e claros que darán paso a ceos anubrados pola tarde. As temperaturas mínimas quedarán nos 0 graus e as máximas en 11. Os ventos soprarán do nordés febles. No domingo teremos de novo ceos anubrados e temperaturas que continuarán nos mesmos valores. Os ventos soprarán de compoñente norte febles. Pro luns agardamos bancos de néboa matinais e ceos despexados pola tarde. As temperaturas máximas ascenderán ata os 13 graus e os ventos soprarán do leste. Antes de marchar, botamos unha ollada na nosa axenda cultural con moitas suxestións interesantes para o seu tempo de lecer. Ata aquí as noticias do venres en Santiago. Agora toca a entrevista do Preguntoiro, no que Silvia Castiñeira recibe a primeira tenente de alcalde María Rozas. Nos volvemos o luns con toda a información. Que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.